Iribarne é un proxecto de investigación escénica que naceu aproximadamente fai un ano, máis ou menos, algo máis, no que decidimos investigar un pouco a figura de Fraga. O punto de partida da investigación era partir da figura política de Fraga para descubrir un pouco que implicacións ten no noso presente, tanto a nivel máis material ou máis legislativo como mesmo a nivel identitario, non? Quen somos en relación a que cousas fixo Fraga ou fixera Fraga na súa política, que poden cambiar o que pensamos que somos nós ou o que somos dende sempre, de alguna maneira, e que, sen embargo, son cousas que determinados políticos, neste caso Fraga, pero a investigación sería un pouco como para ampliar, non? Porque creemos que somos certas cousas cando son modificacións sempre históricas, non? Este era un pouco o punto de partida. Decidimos facelo porque nos parecía unha figura, dende logo, fundamental, totémica en Galicia. En tanto que galegos e galegas temos, outro día preguntaba a Teresa Moure, non, nas charlas, se somos Fraga, pois hai un pouco de iso nesta investigación. E tamén a nivel estatal é unha figura que foi moi importante, determinante en moitos períodos da nosa historia, nomeadamente o final, o tardo franquismo, onde foi ministro de Información e Turismo, un ministerio importante, onde se fragua a propaganda dun réxime, e despois na transición, do que foi pois unha das figuras presentes, digamos, non? Con máis ou menos importancia política, máis ou menos decisivas as súas accións, pero que estivo na redacción da Constitución e que fundou o Partido Popular, por exemplo, xa un pouco máis adiante. Quer dizer, que nos parecía unha figura da que pasear nos permitía facer un paseo histórico por toda a transición até case o presente, non? Porque estivo moi presente na política activa. Este é un proxecto de investigación que nos decidimos facer aberto e de maneira popular, dado que a figura era popular e que o interese histórico da peza incluso é popular, porque nos afecta a todas e a todos, e de maneira que decidimos abrir o proceso, non? É por iso que tamén estamos aquí, ou estou eu. Este é un proxecto da miña compañía, Butaca Cero, que estou xestionando xunto a Xavier Castiñeira, que vai a ser o director da peza, e que nós, como compañía, decidimos compartir. Normalmente, unha escriba a súa peza na súa casa, e despois, o día da estrea, vese o que pasou, non? E nós queríamos compartir o proceso para que tamén outras persoas puidesen aportar cousas á dramaturxia. Por iso, precisamente, como comentaba, polo que estou aquí, eu decidí presentar este proxecto aquí, porque era unha maneira de compartir, de tomar ideas de outras persoas, de abrir a miña mente, e como esta experiencia, pois imos facer outras, e por iso tamén comentamos a idea de que imos facer este proxecto antes do pensado, non? Para que esa xente poida aportar. Pois moitas veces chegan mails, ou mellor algunha... Teño unha entrevista que lle fixen a Fraga que nos chegan, non? Por mail, vía redes sociais, cando nos cruzamos coa xente, nos din: ostras, estás facendo un proxecto sobre isto, mirade o que pasou aquí, e todas estas cousas están conformando unha dramaturxia que eu diría coral, non? Este é un pouco a idea, digamos, de partida. Despois xa veremos cal é o punto de chegada. Nos últimos anos estou traballando bastante sobre un teatro de corte popular, entendendo o teatro popular, que pode ser entendido de moitas maneiras, entendendo o teatro popular, como digo, máis o de Brecht, que non o teatro, digamos, un pouco de populachada, ou popular no sentido de moi comercial, con temas moi comerciais, non? Entendendo popular, por suposto, digamos que eu me autoinclúo debaixo de Brecht, non? Un pouco... Quizáis non debería de decilo eu, pero digamos que é a miña búsqueda, non? A búsqueda é estar un pouco debaixo dese punto. A idea é facer un teatro de afectación política, de interese político e de afectación, que poida ser popular no sentido de que poida encher os teatros, non un teatro elitista ou alternativo, que serían dúas maneiras diferentes de facer un teatro moi minoritario. A nosa idea, tanto dende Butaca Cero como miña propia, neste tipo de proxectos de teatro popular, é que a xente entre ao teatro, que haxa que poida haber unha afectación política, porque hai bastante xente que entra no teatro, e que sale transformado, non? A idea sempre da miña dramaturxia e do teatro político, deste tipo de teatro político que eu fago, é que cando saias haxa un foro fora,
haxa unha maneira de falar, a xente saia falando do tema e non saia falando de teño que ir a, non sei, a compra ou o que sexa, non? Que haxa unha afectación suficiente como para que cando se saia diante do teatro, na praza, no bar, cando vas cos teus colegas, o tema da conversa sexa ese. O que implica que a obra de teatro non remata cos aplausos, senón case comeza, non? Digamos que a obra sería como un preliminar, en realidade o importante da obra é o que se fala despois, o que se discute despois, o foro que se xera pois, cos teus coñecidos, cos teus amigos, coas críticas que vayas a ler, que haxa un diálogo posterior. Esa é un pouco a idea, non? Do meu traballo e das ferramentas que vou usando para xerar isto. Quer dicir que é algo consciente que eu pretendo facer esta modificación política a través do teatro, unha modificación político-social, digamos. Levo moito tempo facendo teatro a partir de improvisacións, digamos, non? E polo tanto, de alguna maneira na que os intérpretes, as intérpretes, outras persoas, digamos, xeran material para que eu escriba, non? Este é un proceso bastante habitual en teatro, entendo que dende sempre, pero pois tamén nos últimos anos, non? Que a xente fai improvisacións e as obras se basean no traballo dun equipo. Eu isto pois, xa o fixen en moitas obras, é bastante pois, habitual dentro da miña dramaturxia, aínda que normalmente pois, as pezas eu entendo que son miñas en tanto en canto, todo o que hai de pensamento, todo o que hai de pouso profundo, eu o escribo despois, non? De toda esta xestación de material. O punto con este proxecto, con Iribarne, e sobre todo que é un punto que nós estamos intentando como instaurar dentro da compañía, dentro de Butaca Cero, é que o proceso sexa aínda máis compartido, que é por iso polo que empezamos a compartir moito o proxecto. Unha compañía de teatro, en tanto que empresa, adoita funcionar de maneira que todo este proceso previo un pouco se agocha, e o que se ve, o que se deixa ver, o que se amosa ao espectador é a obra, o resultado, non? Digamos que todo o proceso de forno, de botar foriña, de cociñar, de revolver, de remexer, de levedado, de todo isto está agochado como nunha pastelería, e cando entras pola porta da pastelería o que ves é a torta que xa está coas súas froitiñas, coa súa natiña, con todo perfecto e xa pon parabéns, non? Entón, nós queríamos un pouco compartir o noso forno teatral. Tamén porque para nós, que somos unha compañía con un director, Xavier Castiñeira, e unha dramaturga, que son eu, pois que non somos unha compañía de actores e actrices, de intérpretes logo, o proceso de creación, todo o proceso previo é o máis importante para nós, quero dicir que é onde nós gastamos máis tempo, máis enerxía, e incluso máis economía tamén, non? E, sen embargo, de alguna forma, o único que compartíamos co público era o que un resultado final, non? Unha mostra moi pequena do noso traballo. Isto implica que moitas veces parece que a túa compañía de teatro está de alguna forma morta ou en stand-by ata que tes funcións, bolos, non? E, sen embargo, cando nós pode ser que menos traballemos, porque en realidade cando xa están os bolos feitos eu como dramaturga apenas fago nada e Xavier como director tampouco, non? E nos apetecía revertir un pouco o proceso de exposición da compañía de teatro e expoñernos tamén durante o proceso, é dicir, facer visible en realidade o noso traballo, non só facer visible o resultado do traballo, senón o propio traballo, de maneira que isto teña unha afectación tanto no público, que coñece como traballamos, que coñece o que estamos facendo e non só cal é o resultado, que coñece o proceso e que entende tamén o por que a veces estamos en stand-by, porque non estamos para nada en stand-by, senón que estamos en verdade traballando. Parecíanos interesante isto tamén porque de alguna forma facer partícipe as persoas, a todas as persoas interesadas, agora coas redes sociais isto é bastante sinxelo, ou permítese, non? Facer partícipes as persoas do noso proxecto e a cambiar o proxecto en sí. E a cambiar o proxecto, a mentalidade da dramaturxia e a mentalidade propia ou no profundo iba a cambiar tanto a propia compañía como a produción, o sistema de produción, como o resultado final. A obra final sentiríase afectada por todo este proceso de exposición, non? Digamos. Porque se eu agocho continuamente todo o que fago hasta que está perfecto e lle podo poñer un lazo, iso implica
que non se amosa o erro, que non se amosa os fallos, que non se amosan moitas cousas que faz e que son tamén bonitas, procesos que son bonitos ou que son fermosos e que é bonito compartir, de alguna forma escóndelo porque hai un certo medo ao proceso, ¿no? a compartir ese proceso. Tamén porque moitas veces, como me pasa agora, por exemplo, no que eu teño que falar dun personaxe sobre o que aínda estou investigando, non? E que podo dicir cousas que poden ser moi diferentes dentro de un mes cando eu me documente máis, ou que, pois iso, que a visibilización das cousas en proceso é máis arriscado tamén, non? Pero compartilo revirte moitas cousas en positivo, como todo hai unha cara A e unha cara B, porque cando ti compartes e faz partícipe a xente dos procesos, eles aportan un montón de cousas moi interesantes, non? Se ti non lle dis a ninguén que estás facendo algo, ninguén se pode axudar, apoiar, aportar ou dicir se é interesante, se non é interesante. Compartir o proceso axúdache tamén a testealo. Por exemplo, nós, que ao mellor pensábamos que o proxecto podía ter un certo interese, porque é un tema popular ou tal, non sabíamos cal iba a ser o efecto. E de repente entendes cal é o efecto e tamén entendes cal é o risco, non? De expoñerte, ou que che pregunten por que vas a facer un proxecto sobre Fraga? Pois Fraga non hai que sacalo da tumba, non? Por exemplo, non? Hai un ataque xa previo e xa podes prever cal é o resultado, o sea, cal vai a ser a intención de moitas das persoas cando vayan a ver a peza, e iso axúdache a repensar, digo, por que estou facendo isto, non? Porque se a xente mo pregunta, tamén mo teño que preguntar eu. E isto aporta unha nova capa ao proceso, no que hai unha dramaturxia verdadeiramente moi compartida, non? Porque hai moita xente que está facendo moito fincapé, non? E a xente dixe, tes que entrevistar a non sei que, tes que entrevistar ao meu primo, tes que ir a Vilalba, tes que ir a tal, tes que ir a igual. Hai unha afectación moi grande e unha modificación sustancial e profunda do proxecto que será moi diferente que se eu me tivera metido na miña casa durante 6 meses, agochada, sen facer nada, máis que ler, documentarme, entrevistar a escondidas, sen decirlle a ninguén a quen ou a que, non? O teatro é un sitio de exposición, xustamente, por iso eu tamén entendo que é político, porque é moi político, porque estás sempre expoñéndote, e parecíanos que comezar a compartir os procesos era algo moi bonito e interesante tamén para nós, non? Cando decidimos, ou cando decido persoalmente, que a miña vida vai a ser o teatro, que isto vai a ser o resto da miña vida, non? Tamén ten algo que ver con isto, coa exposición e co político e co falar, e cando decido ser autora, entendo que como todos os autores, de maneira máis ou menos consciente, a idea é ter unha voz, non? Porque cando decides ser intérprete de outras voces é moi diferente, aínda que traballes no teatro, que a autora que decide ser ela a que ten a voz e pedirlle a outras persoas que poñan o corpo por ela, non? Que para min o teatro ten isto moi máxico de, ostras, hai unha relación carnal entre representar co teu corpo, ca túa voz, outras ideas, ou pedirlle a outra persoa que poña o seu corpo polas túas ideas, non? Entón, todo isto é un proceso no que estamos en proceso e estamos probando. Con esta pece, por exemplo, tamén con Rapadas, que é unha performance que decidimos abrir en proceso, facer que o espectáculo sexa ese propio proceso. Entonces é unha performance na que eu comparto co público os meus bloqueos arredor de como facer unha obra sobre as rapadas a partir das rapadas do que eu chamo preposguerra civil, non? Entonces a performance propia inclúe que eu non fun capaz de facer un espectáculo e estou compartindo as partes do espectáculo. E iso resulta ser un espectáculo, que cada vez é diferente, porque se teño máis documentación ou máis pensamentos, pero non entendido como un work in progress procesual como agora, non? Senón que, en verdade, é un espectáculo no que non hai espectáculo aínda. Todo este tipo de procesos, que non é algo pois novidoso, nin vanguardista, nin nada, é simplemente, digamos, o momento no que eu encontro a miña dramaturxia agora, no que me apetece compartir moito o camiño, e que me parece moi bonito, e que a xente aprecia, a xente que ven, por exemplo, agora en Iribarne, fixemos
ensaios abertos e a xente agradece, ostra, nunca vira un ensaio de teatro, nunca vira como é por dentro, non? Pois, gracias por compartir isto, ti explicas, mira, isto non é nada definitivo, isto non vai a ser a obra así, tal, non? O sea, explicas un pouco en que momento está e a xente, curiosamente, interésalle. Xente que non é do teatro, xente que viu en prensa que hai un ensaio e tal, e di, ostra, como é, non? Como é iso por dentro, algo que nunca non adoito ver. Este momento, pois, é bastante disfrutable, a verdade, como proceso. Nestes proxectos que eu fago con moitísima documentación, como é o caso que este ten moitísima, non, moitísima documentación, e como noutros espectáculos, nomeadamente, por exemplo, Supernormais, que é o último espectáculo case que escribín, a idea nace un pouco nace dunha investigación na que eu, digamos, me sorprendo de cousas, non? Me sorprendo de cousas que rompen os meus esquemas. Porque cando vou lendo cousas e tal, digo, ostra, pero isto existiu, pero isto... Entón, eu fago un tipo de dramaturxia que pretende trasladar esta idea tamén ás espectadoras, aos espectadores, non? E, polo tanto, fican sorprendidos, porque eu fago unha investigación, imagínate, de un ano, e me sorprenderon 100 cousas, eu xunto 100 cousas sorpresivas nunha hora e media. Que pasa? Que de repente, primeiro, porque non tes o tempo de reflexión durante a obra de teatro e son moitas cousas impactantes, xera unha sensación bastante de nube mental, non? Que ademais, que é o maravilloso do teatro, de que non podes parar, volver atrás, volver a ler a páxina, non? Hai unha continua... O tempo corre, non podes paralo, non podes dicir, podemos parar a obra que non me enterei, non conseguir pensar ben a última frase que dixo o personaxe, non? O personaxe. Entonces, isto implica unhas dramaturxias moi rápidas e moi de alto impacto, no que cando ti saes do teatro, tes todo iso que reflexionar, porque non che dou tempo durante a peza, non? Cando pos moitas cousas que para a maioría das persoas ou para algunhas ou unhas cousas para unhas, outras para outras, cando metes moitas cousas ou moitos pensamentos en conflicto dentro da propia dramaturxia, fai un pouco estou para a cabeza, non? Dis, ostra, non tiven tempo de pensar todo isto, e ao sair, justamente, necesitas enfrentarte aos teus propios pensamentos sobre certas cousas e o dos demais, que pensaches sobre isto? Que pensaches sobre isto? Non? Porque de repente había demasiada información, pero non demasiada información no sentido cronolóxico de, ostra, pois non consigo acordarme de todas as cousas que pasaron na obra, non consigo pensar ou reflexionar sobre todas as cousas que se propuxeron, non? Que sea un pouco a idea. A idea destes espectáculos, dos que pode ser exemplo, pois Feminísimas, Supernormais, como dicía, ou Espero, Iribarne, que aínda non está escrito, é a de atacar o pensamento das persoas que entran e forzalas a pensar. Digamos que esa é un pouco a idea, non decirlle, pensa isto como a min, que xa o pensei, porque o mellor eu si podo ter unha certa opinión sobre as cousas, senón vouche poñer na experiencia de pensar a ti. Ofrézoche este pensamento máis este, e encontraste este que vai na contra, este que vai a favor, e ademais e fíxate que por aquí tamén podes ver isto, e despois ti tes que sacar unhas conclusións. Este é un tipo de dramaturxia que eu estou intentando desenvolver, que como voz autoral, que falaba antes, non, de ter unha voz, é menos propagandística, menos quero que penses isto como a min, pero de todas maneiras permite un pensamento crítico e autocrítico. Permite eu criticarme tamén a min mesma, os meus propios pensamentos. Permíteme a min xulgar as cousas que eu teña como preconcebidas tamén. E, polo tanto, posiblemente, as cousas que tiña preconcebidas certas persoas que entran no teatro, non? Eu intento rachar os sistemas para, aínda que só sexa para reafirmarte no que ti pensabas. Digo, sí, xa vin isto, pero sigo pensando o que eu xa pensaba. Entonces, genial, non? De alguna maneira, eu non intento dicirche o que tes que pensar, pero hai unha voz autoral que intenta que xulgues os teus preconceptos. Este é un tipo de dramaturxia que estou intentando desenvolver, que ten moito que ver, evidentemente, con como eu son.
porque non pode unha ter unha voz autoral de como non es, o sea, ten que ser como ti es, non? E a veces a min é moi difícil saber o que penso sobre as cousas, porque podo pensar unha cousa e a contraria, neso son bastante, a ver, ao mellor me parece moito ao mestre Iribarne, non? Que podía ser capaz de pensar moitas cousas e decir cousas que aparentemente son contradictorias e para él non o eran, non? Entón, é un pouco diferente, porque moitas veces penso as dúas cousas, podo pensar en contradicción, podo ter pensamentos en contradicción, podo estar de acordo cunha cousa e a contraria, e isto que a min me pasa se traslada a unha voz autoral que descubro, que esa foi un pouco a sorpresa, que a xente aprecia, porque, entendo, a xente tampouco ten as cousas demasiado claras moitas veces. Entonces, de repente, permíteslles estar en contradicción. Permíteslles decir, ostra, pois eu tampouco sei, chico, non sei, é complexo, non? Asumir que as cousas son complexas, porque a veces cando tens que pensar unha cousa ou a contraria, ter que colocarte nun sitio ou outro non sempre é sinxelo, non? E de alguna maneira permitirte a ti mesmo a dúbida ás veces resulta revolucionario, porque dis, ostras, é que sempre pensei que tiña que estar aquí ou alá, como non sei colocarme, que fago? Cando non estou segura, que fago? Ou o tempo no que penso, que fago? Hasta que eu sexa consciente e segura de que penso isto mentres estou investigando, mentres estou pensando, onde estou, en que casetiña estou, non? Ten que ver cas casetiñas. Permitirte existir fora das casetas e fora das etiquetas resulta confortable, porque dis, ostras, por fin, non teño que pensar A ou B, podo tamén C, D, E, H ou A e B ao mesmo tempo, non? É un pouco, igual estamos nun mundo que está empezando a permitir estas cousas, incluso co xénero, por exemplo, por poñer un exemplo que está agora moi no telexornal, non? Que, por que tes que ser home, muller, non sei, podo ser calquera outra cousa, non? Permitámonos ser entre, non? Estar en transición mesmo, non? Que ten moito que ver ca peza tamén con Iribarne, que xustamente é unha peza que vai sobre a transición, sobre quen somos, como nos identificamos, e se estamos todavía en transición de que a que cousa, que ten que ver con todo isto. Entonces esta dramaturxia xustamente a de Iribarne e estas outras que van un pouco nesta liña son dramaturxias que permiten o transo, que ten que ver tamén co proceso procesual xustamente, non? Con facer unha dramaturxia na que compartes tamén o transo, non? O camiño, porque estás en camiño e o teu pensamento tamén está en camiño, non? Digamos que de alguma maneira é como eu son, é como eu me traduzo en texto. Os procesos de creación en residencia son procesos como eu vivín, non? Que levo dúas residencias creativas en pouco tempo. Son procesos que son moi bonitos e moi fructíferos a nivel de creación, porque che permiten compartir con outras persoas as túas ideas nun ambiente de intimidade, non? Digamos que de alguna forma hai unha sensación de acompañamento nun proceso normalmente moi solitario. Cando ti escribes, adoita ser un proceso que ti fas soa, e cando alguén te acompaña nunha residencia, sexa unha residencia máis longa, como por exemplo a que fixen no Centro Dramático Nacional, que foi case un ano, como aquí, que é unha píldora intensa, non? De intensidade, que entra un pouco como un pouco gran irmán, non? Un pouco 24-24, son procesos nos que finalmente sentes que alguén está como no teu camiño, que alguén está facendo un proceso parecido, que alguén ten as mesmas teimas ou os mesmos intereses, e toda esa enerxía é moi fácil que se traslade ao teu proxecto, non? A túa vida sempre afecta ao teu proxecto, entonces, en canto isto é a vida, isto afecta, pero penso que ten unha afectación moito maior, porque xustamente ti tes unha concentración preparada para estar coa atención posta no teu proxecto e no dos demais. Entonces, todo isto ten algunha parte de mestura, non?
de compartir pois, referentes, vida, etc. Ten de bo, ademais, que pola miña experiencia anterior, que nunca se acaba, non? A residencia non se acaba o día que remata a residencia, senón que é algunha forma, unha maneira de atrapar, de pescar contactos para ti, para o resto da túa vida creativa. Isto acontece normalmente, porque é normal que cos profesionais cos que te cruzas ao longo da túa vida sigas tendo relación, non? Pero de alguna forma a residencia é algo tan intenso que sí que eu noto que hai moita relación despois con esas persoas, non? Por exemplo, se eu teño algunha dúbida dramatúrxica, creativa ou tal, é máis fácil que eu recurra a persoas que foron residentes canda min que a outros dramaturgos e dramaturgas que coñezo e traballei con eles, non? Porque de alguna forma se fai de alguna maneira faz como un conxunto. Esas persoas sabes que están aí para coidar o teu proxecto e a túa creación, non? De alguna forma eles curaron iso, non? O tema dos coidados é importante, estiveron coidando un dos teus proxectillos, entonces é fácil que queiran protexer ou coidar tamén outros, non? Fais unha relación bastante intensa. Penso que tamén favorece que determinadas persoas pensemos ou demos en pensar que isto é algo que non está xustamente alleo ás nosas vidas cotiás, senón que forma parte. Quero decir que, de alguna forma, non sei se é a palabra, pero xera unha sensación como de profesionalización, de que isto é o que queres facer na túa vida. Porque é moi difícil que alguén que ten unha outra vida profesional completamente allea ou que non se quere dedicar á escritura completamente ou case completamente, acabe por facer este tipo de experiencias. Somos xente que queremos dedicar a nosa vida ás letras ou ao pensamento, non? O que nos gustaría. Estar aquí é unha reafirmación, tamén porque te xuntas con outra xente que tamén traballa ou que tamén fai ou que tamén loita para que isto sexa parte da nosa vida, da nosa cotiandade e non unha cousa tan allea, non? Estar aquí implica que ti tes o desexo de estar moitos días facendo isto e, polo tanto, que queres que sexa parte da túa vida. Penso que a propia residencia reafírmache nesta idea a ti mesmo, non? Dis como, estou aquí e, polo tanto, isto pode ser a miña vida. Penso que tanto a nivel simbólico como a nivel de acción, de que estás aquí e escribes, que eso sería como o mínimo do que pasa, penso que ten un interese moi potente a nivel de creación tamén, de creación de persoal, non? De creación e de mudanza no que ti pensas sobre ti mesma.